E hoxe imos falar, xa que mañá é o Día do Pai, falamos do programa Pai, que é o programa de axudas á inclusión. Poñéndonos serios, imos falar con Carla Esmorís, que é traballadora social de Mestura, e hoxe toca falar dun programa moi interesante para os usuarios e usuarias. Carla, moi bons días. Hola, buenos días. Decía, falamos facendo esa pequena broma, non? Falamos do Pai, un programa importante porque ademais falábamos antes, non é a primeira vez que tocamos este asunto na emisora, pero que é un programa que ten varias líneas de actuación, entón digamos que afecta e beneficia a moitos usuarios e usuarias que pasan por Mestura, non? Sí, efectivamente. Forma parte, pues es una línea bastante importante en la entidad. Contanos un poquinho, o programa é Programa de Axudas á Inclusión. Básicamente, que líneas digamos, abrangue esta iniciativa? Pues mira, este es un programa de diferentes líneas de inclusión social, como bien dice el nombre, ¿vale? Que apoya a personas en situación de vulnerabilidad, pues con la intención de mejorar su calidad de vida y participación. Vale, está pensado para lo que es cubrir necesidades a nivel básico y efectivamente tiene diferentes líneas, como puede ser vivienda, por ejemplo, en ayudas de emergencia para apoyar a todas las personas usuarias que estén con esa problemática, ¿no? A nivel, pues, apoyar algún recibo de alquiler que esté pendiente de pago, de suministros. También tenemos programas destinados, pues, para el apoyo de material escolar, para los menores, trámites, por ejemplo, de renovación de pasaporte, que, bueno, son trámites muy costosos y que muchas veces pues a las personas que atendemos no tienen esa posibilidad, ¿no? Tienen una problemática a nivel económico y estas líneas siempre están pensadas para favorecer la inclusión social de las personas en la sociedad. Tenemos otra línea también, es la de transporte, pues apoyo a esa pequeña bonificación de transporte, pues para favorecer el primer desplazamiento, pues para un trabajo, para algún trámite que se tenga que hacer que no se puede hacer aquí dentro de la provincia de La Coruña y se tenga que desplazar pues bien a otra comunidad o a otra provincia, así como diferentes gastos imprevistos que en una situación a nivel económico está un poco más complicada y no podemos cubrir necesidades básicas como puede ser pues temas de alimentación. Entendo que entón un programa de axudas económicas que aquí imagino pues tamén require pues unha serie de verificación de esa situación económica dos aspirantes e que imagino que tamén pues teñen que presentar unha serie de requisitos, é dicir, ter esas carencias e demostrar que teñen eses problemas, non? Imagino que eso ven tamén dun traballo voso, ti que eres traballadora social, de comprobación deses datos e de constatación desa necesidade na familia ou na persoa beneficiaria, non? Sí, claro, efectivamente, no entrarían todas las personas usuarias, siempre se tiene que cumplir una serie de requisitos y aportar una documentación pues que bueno justifique esa situación de vulnerabilidad o ese impedimento a nivel económico. Entendo que o programa, lóxicamente, eu lembro que levamos tempo falando del, o programa Pai non é a primeira vez que soa pois, nestes programas que facemos con vos. Entendo que, desgraciadamente, a situación actual motiva que haxa moitas solicitudes, non? Porque non están as cousas moi ben e supoño que hai moita xente que vos pide este tipo de axudas. Sí, efectivamente. Pues bueno, esta es nuestra sexta edición este año, en el 2026. Vale destacar también que este es un programa financiado por la Consejería de Política Social y de Igualdad con asignación tributaria del 0,7% al IRPF. Vale. Sí que es verdad que durante todas estas convocatorias, pues cada año vemos que la situación a nivel social y a nivel económico siempre, en vez de mejorar, pues, se va complicando un poquillo.
Normalmente son os propios usuarios os que os solicitan a axuda ou tamén vos, insisto, que ti, por exemplo, non, traballadora social, ides vendo da xente coa que traballades que teñen esa necesidade e parte de vos a proposta ou son as familias ou as persoas as que solicitan? Como é o proceso habitual? Pues por las dos partes en este caso. Muchas veces, pues aparte del servicio de trabajo social que ya se detecta en una cita a nivel individual, pues esa dificultad, ¿no? A nivel social, a nivel económico de la que hablamos. Muchas veces somos los propios trabajadores sociales quienes se detecta ya en una misma cita y otra puerta de entrada, por así decirlo, al programa es la propia demanda de la persona usuaria. E hai algún plazo concreto o programa funciona, digamos, durante todo o que é o exercicio natural? Decías que se acaba de renovar, entendo que agora coa entrada do ano natural, como normalmente traballades con todos os programas cos que traballa Mestura, hai un plazo determinado para solicitalas ou para podelas aplicar? Este programa va incluido desde el 1 de enero del 2026 hasta el 31 de diciembre de 2026. É dicir, que en todo ese período, calquera momento que teñan o problema é cando se lles pode axudar, non? Sí, efectivamente. Bueno, este programa PAI, como decía, é un dos moitos dos cos que traballa Mestura. Digamos, en nivel de volume, claro, como abarca varias líneas, imagino que é tamén un dos programas, non sei se decir, máis importantes. Importantes non porque os outros non o sexan, sino en canto a volume de traballo de persoas afectadas. É dos máis importantes ou hai outros máis nos que traballades con máis xente? Hai outros nos que traballamos con máis xente que, bueno, pois abarcan máis a nivel holístico, non? Este programa, pois, é de axuda e inclusión de xeito asistencial, por así decirlo, é como unha pequena axuda de emergencia puntual, vale? Non sería un programa ao que se lle daría continuidade máis que durante un ano, que é o período da subvención. Por certo, antes decías, non, un poquinho, pois, o tipo de necesidades que normalmente se cubren con este programa, pero hai, digamos, por estatística, algún tema que sexa no que máis dificultades hai para os usuarios e as usuarias, é dicir, non sei, antes mencionabas temas de transporte, o tema de pago de recibos, cal é a necesidade que máis se repite a hora de dar estas axudas? Mais ou menos, Hai varias líneas que repítense, pero bueno, pois debido á situación actual de vivenda, un dos que tamén se está alentando. Vale, tamén temos a posibilidade de pois cubrir eses medicamentos, non, que non están cubertos pola Seguridade Social, ou ben pois unha persoa que precisa de gafas graduadas, pois efectivamente a día de hoxe non está coberto pola Seguridade Social, non? Bueno, sí que é verdade que hai unha pequena convocatoria, pero non inclúe a todas as persoas da sociedade. Entón, pois, poderíamos dicir que en grandes rasgos, vivenda, alimentación, pago de suministros, sobre todo. É necesario que lembremos a xente, evidentemente, todas as actividades das que falamos sempre que interven Mestura no programa son actividades interesantes para os usuarios, as que lles damos difusión, pero non sei se é necesario animar aos usuarios a que soliciten. Supoño que polas súas características, lóxicamente, estas axudas, os usuarios que as coñecen, lóxicamente xa as solicitan, ¿no? Porque son interesantes e lles solucionan os problemas, pero o mellor hai que animar ou lembrar a outras persoas que mellor non están ben informadas que existen estas axudas, non? Que lles dicimos? Efectivamente, pois bueno, que este programa sempre cando se cumplan os requisitos e saia toda esa subvención aceptada, poderían entrar polo programa e, bueno, pois que se animen, que non fai falla
complicar un pouquiño máis a situación actual, non? Estar afogados, pois a nivel económico sempre é algo que nos abarca moitísimo na nosa vida, pois social, persoal e demais. Non esperar pois ata o último momento porque non é preciso. Sempre cando teñamos estas axudas que poden ser un trampolín, non? Para unha estabilidade pois económica ou polo menos aguantar un pouquiño a situación. Entendo que, evidentemente, os usuarios e usuarias de Mestura este tipo de programas os coñecen e vos xa vos encargades de irlles dicindo temos isto e temos esta outra opción por se necesitades. O mellor sí que, tratándose de temas como este, nos que cando se fala de cartos hai xente que o mellor pois pode ter certo reparo, lle dá vergonza dar o paso, xente que o mellor non coñece Mestura ou que nunca se achegou, aí ao mellor hai que facer a mensaxe de achegamento máis importante, non? Lembrar sobre todo que simplemente é con un número de teléfono chamar e pedir cita previa. Sí, efectivamente. Eso hai que destacalo porque moitas veces as persoas usuarias chegan a Mestura, vale, nos petan a porta e claro, pois estamos en citas, non xa temos a nosa axenda programada e sempre é con cita previa. Entón, sempre ten que chamar por número de teléfono para solicitar cita previa e facilito un número de teléfono sí, por favor. Para todas as persoas interesadas. O 604 002 519. Bueno, moi sinxelo, dar ese paso e dar un paso adiante. Decías ti trampolín, a mí me gusta moito a palabra que utilizaches, porque dar ese saltiño, en vez de dar un paso, é un salto adiante e cara arriba, para sair desa situación e poder asomar a cabeza, non? Efectivamente, Fran. Sí. Pois non sei, Carla, se te queda algo que decir. Pois estaría todo, a verdade, simplemente pois bueno, animar as persoas que xa cheguen a Mestura, ver en que poden participar, en que podemos colaborar conxuntamente a nivel social, sempre cando, pois bueno, queremos facilitar a súa integración e mellorar pois a súa calidade de vida e a integración social aquí na nosa comunidade. E se vostedes non sabían que existía Mestura, nos encargámonos de lembrarlo todos os mércores, cada 15 días aquí en Radio Culleredo, na nosa terraza. Carla Esmoriz, traballadora social de Mestura, moitas grazas, que, bueno, pues que teñades moito traballo con isto do programa PAI e que sexa un éxito. Gracias, un saúdo. Igualmente, graciñas e bo día.